Aquel cacareciado acordo do 23 de setembro do ano pasado foi presentado polo Ministerio e polo Partido Popular como a panacea que ia dar estabilidade ao sector sacando da crise que xa non podían negar diante das movilizacións do sector. Movilizacións masivas, continuadas e o que máis preocupaba ao PP, apoiadas pola maior parte da sociedade galega que con máis criterio que o goberno da Xunta e de Madrid perciben o leite e todo o rural como sectores estratégicos para Galiza. Daquela, no setembro de 2015, as voces que denunciaban que o acordo non ia acabar cos precios de ruína para o leite porque non establecía mecanismos para obrigar a industria a distribución ao seu cumprimento foron caladas pola propaganda do Partido Popular que xa estaba en campaña electoral e a desesperada trataba de reducir con propaganda o batacazo electoral que finalmente se confirmou o 20 de decembro. Que eu diga ao principio que esta moción do Partido Socialista é unha iniciativa máis non quere decir en absoluto que a considere de pouca importancia. O que quero poñer de manifesto con esta afirmación é que todas as iniciativas, por razoáveis e necesarias que sexan, baten sempre contra a maioría mecánica do Partido Popular que mantén aínda nesta Cámara. Iso sí, se no canto de tratarse da xente do común, dos gandeiros e gandeiras, estivéramos a falar dos problemas das eléctricas, da banca, das constructoras ou dos negocios de amigos e amigas do Partido Popular, seguramente os gobernos do PP serían máis áxiles e dirixentes en transferirlles fondos públicos fora como fora. E diso sabe moito a ministra de Agricultura, a pupila do señor Cañete, que está sendo investigado pola fraude de Aquamet e os sobreprecios millonarios en euros pagados a empresas como Acciona ou FCC. Só os sobreprezos coñecidos até o momento en favor de FCC chegarían para facer dous ou tres grupos lácteos como os que Galiza precisa para que o leite producido aquí non siga a mercede dunha industria e dunha distribución que impón prezos de auténtica ruína. Pero se unha se lembra do fiasco de alimentos lácteos, case é mellor que esta xunta ilexítima estea quieta, xa que non teñen o valor de adiantar as eleccións, como se lle ten pedido reiteradamente o señor Feijó, con ocasión dos innumerables casos de corrupción que teñemos coñecido nestes últimos anos. E digo que a Xunta é ilexítima porque aínda que na crise da seu goberno foi elexido democráticamente o exercicio do goberno en favor dos poderosos e amigos, a corrupción que envolve o Partido Popular e as políticas antisociais que practican, hai moito tempo que o deslexitimou. Por iso, porque aínda o Partido Popular e goberno é polo que apoio con especial entusiasmo o punto 4 da moción do Partido Socialista que pide un acordo co sector para elaborar un plan estratégico que recolla unha mellora da base territorial das explotacións e un plan de industrialización para poder elaborar produtos que xeren un maior valor engadido. Apoio especialmente este punto porque só con un plan estratégico é posible a viabilidade do sector no tempo e a produción de alimentos de calidad que deixen a maioría do valor engadido na economía galega. As outras medidas que se propoñen na moción tamén as apoio porque as máis delas son requeridas pola ausencia dun sector que agoniza e que nuns meses pode sufrir moitos danos. Por parte do Partido Popular, case seguro que se dirá que se está facendo todo o que se pode porque o respecto ás normas da Unión Europea impiden intervir con máis medios porque vulneraría a competencia. Dirán que o problema do leite é un problema de excedentes que están a sufrir tamén outros países da Unión Europea. O que non dirán é que os excedentes actuais teñen algo que ver co peche do mercado ruso como consecuencia das sancións económicas que impuseron os Estados Unidos aos comercios lacayos dos Estados da Unión Europea. Tampouco dirán que o fiasco de alimentos lácteos coa entrega de máis de 10 millóns de euros, remato, presidente, os amigos do Partido Popular que no mellor dos casos, sendo moi indulxentes, podería decir que ellos entregaron a uns incapaces. Non falarán tampouco da necesidade dun grupo lácteo galego e moito menos da soberanía alimentar que lles parece algo trasnoitado aínda que a soberanía alimentar se xa guía da política agrogandeira dos países que adoita tomar como exemplo o Partido Popular, Alemanha ou Francia. Por esa e outras razóns que xa teño esgrimido neste pleno, vou dar o meu apoio a esta iniciativa, a esta moción do Partido Socialista. Moitas gracias.
Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Alternativa Galega de Esquerda, señor Sánchez.